Ben, pois aquí se nos presenta el modelo do sumum da modernidade, o que está acontecendo neste país. Só me lembra-me cando era o máis moderno ir aos grandes centros comerciais e o resto era atraso. Eu non sei se pretenden caricaturizar a nosa posición, pero en tal caso recomendolles que viaxen a Austria ou a Suiza para ver se ali compatibilizan a pequena, a mediana e a gran explotación ou non. Viaxen un pouco e vexan que é o moderno e que non é o moderno. Pero, amigo do adxetivo, do que vostedes definen como modernidade, o sumum da modernidade, significa un modelo, tanto no leite como noutros sectores, un modelo baseado na exportación de materias primas de baixo valor, sin transformar, pouco creador de emprego e de baixo valor engadido. Ese é o modelo que hai no leite galego e ese é o modelo que hai no sector forestal. E claro, se vostedes eso non o venden como o sumum da modernidade, o descenso da poboación agraria, e me comparan con Cataluña, eu entón lles direi, entón eu quero a poboación agraria de Cataluña, pero tamén quero a poboación que traballa no sector industrial da transformación da alimentación de Cataluña. Verdad? E quero o valor engadido que aportan os alimentos en Cataluña. E non quero o valor engadido que aportan en Galicia. E quero que, tendo 50% das cortas de madeira do Estado, teñamos tamén o 50% da creación de emprego e o 50% do valor engadido, e non o 13% como temos agora. E no leite, o mesmo. Vostede, señora conselleira, é un gran baleiro. Se a vostede se lle quita o que ten de demagoxia e o que ten de bipartito, non queda nada. E o que non queda é exactamente o que debería de ter un gobernante que forma parte dun goberno que leva 7 anos. Que é solucións, solucións concretas. Eu xa sei que vostede é filla dun gandeiro. Non nos repita en todas as comparecencias. Me parece ridículo. Non aporta ninguna cualidade como conselleira que sea vostede filla dun gandeiro, señora conselleira. Xo sabemos, xo sabemos. Deixa demagoxia. Díganos que plan ten para a industria de transformación. Non estou insultando a ninguén. E estou dicindo que eso sobra, o que ten que vir aquí a decir son as medidas concretas para axudar o sector. Despois, é difícil de justificar que despois de 7 anos vostede teña que vir aquí a decir que co bipartito estábamos peor. Que aporta eso, señora conselleira? Que aporta eso, se eso fora certo? Eu creo que non aporta nada. Claro, vostede escapa exactamente do que sería exigible a un gobernante, que viñera aquí e dixera: estas son as nosas medidas e este é o noso modelo. E sigo preguntando, se vostede intenta justificar por un lado que hai unha crise e por outro que non pasa nada porque pechen explotacións, porque unhas que pechan son pequenas e outras porque se xubilan, entón lle volvo a reiterar, de que vai a vivir este país? De que vai a vivir o rural neste país? Si siguen pechando as explotacións, porque vostede fala das xubilacións. Evidentemente, claro que sí. Xa lle repetín moitas veces, finais de 2013, o 4,68% dos titulares de explotacións agrarias teñen menos de 40 anos. 4,68%, era finais de 2013. Finais de 2013, o 59% tiñan 60 ou máis anos. Esa é a situación do noso sector. Se cadra a vostedes, isto parecelle algo normal e algo que poida ser bon para un país. A nos non, a nos non. E a nos que pechen explotacións, sexan pequenas, medianas ou grandes, non nos parece positivo, sobre todo cando non hai alternativas, alternativas para as que vostedes non traballaron. Pero vostede, o que veo aquí, é a... e non dixo, foi, os resultados das súas políticas. Cales foron os resultados dos sucesivos acordos que vostedes aquí venderon como solucións? Cal foi o resultado e o balance do último acordo de setembro? E vostede aquí non veu a explicar que política industrial para o leite ten. Non veu, non sabe ou é que non quere expresar. Que é o que teñen para isto? Que plan teñen para un dos grandes problemas deste país? E en vez de tanta demagoxia e tanto bipartito, tamén podería falar de canto van a incrementar os recursos para facer certa as boas intencións de incrementar a base territorial e de mellorar a ordenación do territorio. Que é o que vai a facer concretamente para mellorar nese aspecto? Que é un dos aspectos que dependen só de vostedes, porque vostedes son moi dados a poñerlle deberes aos gandeiros.
Pero eu creo que vostedes, mentras non fagan os seus, non deberían de poñer deberes ao sector. Cando se di, é que o sector ten que estar máis organizado. Que fixeron vostedes para que o sector estuvera organizado? Que fixeron vostedes para que o sector estivese organizado? Máis que boicotear cando se intentou organizar. Vale, que fixeron vostedes para que houbera un grupo industrial de base cooperativa neste país? Que fixeron? Que fixeron? Eso que teñen que decir vostedes. E non poñerlle deberes aos gandeiros, que son os primeiros interesados en que as súas explotacións lle vaya ben. E o liderazgo de Galicia se demostra cos feitos, señora Pacín. Se demostra cos feitos. Foi a Europa cunhas propostas, non lle fixeron caso e volveu aquí e ten que venderla como pode ser o liderazgo de Galicia no sector lácteo. Gracias, señor.